Benvidos a Todo Mal, o programa manutenorio que desaparece sin deixar rastro. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Bueno, primeiro de todo, vamos a pedir desculpas que levamos moito tempo sin fazer o podcast. E creo que os nosos chicoritas se merecen un perdón. Eles pode que se merezcan un perdón, eu pode que me merezca unha Suzuki Hayabusa. Pero non todos temos o que queremos, ou o que merecemos. Bueno, pois... Estuve moito tempo sin facer o podcast porque Marcos traballou moitísimo. De verdade, moitísimo. Pois sí. Traballaches como un hijo de puta. A mí non me fai ni puta gracia. No, traballaches moitísimo. E unha semana ti traballaches moitísimo, outra semana eu marchei de vacacións e así estamos. Así estamos. Que mal repartida está a vida. Cada uno lo que se merece. Verdad? Non che estaba dando gracia nada do que está pasando, bueno. Aparte eu gustou que se diximo. Por que? Porque ti marchaches de vacaciones por aí, Sí. pero eu quedei aquí dando o callo. O callo. Traballando nas nosas redes sociales, non? No, dando este callo. Ah, vale. Este callo traballei moito. O callo do codo. O callo... Para os que nos escoitan. Sí. O callo cubata, que chamo moito. O callo Playmobil. No, todo o contrario, porque o Playmobil non ten codos. Pero... Son expertos en Playmobils. Pero por eso, porque os bota de menos. Un Playmobil ten que ser jodidísimo, se trauma. É o callo dos que non saben bailar bachata. Que nos poñemos así. Pensei que dixer porque vos abrides así de hombros e movedes vos así para lá. Bueno, que? Bueno, entonces vamos a falar as verdades aquí. Veña, as verdades, vamos a falar as verdades. Primeiro, eu estou moi ben, gracias por preguntar. Xa non estou traballando tanto, o cual agradezco muchísimo. Por eso estamos aquí, porque non estás traballando tanto. Sí. E punto número 2, que tal de Semana Santa? Mais semana que santa. É como me gusta a min da Semana Santa, a parte que di semana e a parte que di vacaciones pagadas. Bueno, Non, en verdade é un dereito laboral, non? pero sen pagar. Xa molaba que me pagaran o viaxes. Ajá, esa é outra movida. Xa outra movida. Tío, que queres Ainda ser... non estaban os sindicatos pendientes dese tema. Ti non queres ter un traballo, ti queres ser moza de futbolista. Ai, sí. Que é tu gran Sí, sueño. a verdade. Pero sin tantos balsos de marca. Ti solo viajes. Sí, solo non traballar. Ah, vale. Ya. Solo non traballar. Ah, É que se peine ben. Eu non son moza de futbolista porque non me gustan os peinados que fan. Porque se peinen así sempre cunha coronita e aquí moi rapado, non me... Os futbolistas son as mozas. O futbolista. Non estaba entendendo. Os futbolistas teñen un corte de pelo que non me apasiona. E dá igual, é unha cousa loquísima, dá igual que sea de Real Madrid, que xogue no Manchester United ou que xogue en segunda regional. E estás flipando cos conocimientos que teño do fútbol ahora mesmo. Pero dá igual, o peinado é o mesmo. E os tatuajes tamén. É unha cousa que teñen en común. E sabes por qué? Por qué? Porque os fangos de primeira e o resto copianlle. É que, porque son os seus ídolos, ten toda a lógica. Tamén eu son fanática de Beyoncé. E o único que temos en común é o moreno caramelo que collemos no verano. Ai, Ti crees que haberá alguén, porque claro, ti imagínate, cando Beckham se fixo a cresta, sí, e eu era un neno, todo o mundo se fexía a cresta de Beckham. sí. Ti crees que haberá algunha persona tiñendo o pelo de color fuego, como faz ti? Como a min? Claro, Porque é fan para miña. imitarte. Nah, non creo. Crees que haberá a mellor algunha chica que se volvera super promiscua para imitarte? Eso pode ser. Encantaríame ser Referente. un referente para que a xente sea máis promiscua. Eu, si vexo algunha vez a unha chica pola barra do bar, xuntando os culos do cubata para despois facer un cubata e bebelo, direi, esta é fan de Carla Núñez. Aprendeu todas as súas martes oscuras. Pois sí. Bueno, o caso, que eu quedei aquí donde hai que quedar, en Galicia, la mejor tierra del mundo. Sí, é verdade. Eu a Galicia quero muchísimo. Sí, por eso cada vez que podes escapas. Bueno, cosas. Era como a persona que traballa 12 horas ao día e ve aos fillos só a 9 da noite, que lle quere moito máis que o que está todo o día con eles. Sí, Que fácil é querer cando non hai que aguantar. Cando non hai que estar aquí chovendo 24 horas, Claro. 7 días a semana. Un frío que me cago.
O caso, que aquí Carla Núñez quixo ser Emily en París e acabou parecendo Paco Martínez Soria. Ese sería o resumen da tua Semana Santa, verdad? Pois basicamente. Que foiches a París. Fun a París. Entonces, queres dicir todo o que fixeches en París ou primeiro conto eu a verdade porque foiches a París? Primeiro, non sei, contoche primeiro e despois diste as verdades. Que non sei cal é, pero bueno. Non, vou falar, As pseudo verdades. Eu vou falar a verdade, como sempre, como me caracteriza. Telegaita dice a verdade e fai chiste de putas. Bo. Dúas cousas que me levan moitos problemas. Aquí todo o mundo, cando Carla Núñez, claro que fai, vai de viaje. Sí. Porque é o que lle gusta a ela na vida. Coño, é o que me mira, é por o que traballo... Non, escoítame. Escucha. Non, podo falar eu. Cucho. Coita. A muller do Cucho? Cucha. Pois escucha. Vai dicir unha cousa. Super rápida. Super rápida. Como as miñas relacións sexuales. Inexistentes. Vale, vou che dicir. Unha cousa super rápida. Eu traballo para dúas cousas. Para viaxar e para pagar o terapeuta que me causa ter que traballar. Os problemas que me causa ter que traballar teño que ir ao psicólogo. Pois eso. Es como decía Homer Simpson, alcohol, causa e a la vez solución de todos nuestros problemas. Pois, entonces, eu traballo para esas dúas cousas. Mentira. Podía ter un BMW na porta da casa, como tanto do mundo, e non teño. Teño un can, a pintas. Bastante que che dá máis gasto co BMW. Que me dá muchísimo gasto. Pouco se habla. E consumo un 14 ou un 15, porque está gordo, me cago en Dios. Se che gira a gasolina, estás debaixo dunha ponte. Non había París, se fora a gasolina o dálmata. Bueno, caso, que ti vas moito de vacacións. Sí. Bueno, moito. A ver, 2 meses no ano. E subes fotos, e lo primeiro que fixo Carla Núñez foi subir fotos de París, claro. Porque se foi a París. Claro. Porque ela é así fantasiosa. Home, como fai todo o mundo, ou que? A xente cando vai de viaxe, pero que fai Instagram. Antes que avisar a súa nai, cheguei. Non, Instagram, subir fotos de Instagram. Eso é importante. Eso é, pero vamos ver aquí e en Puerto Rico. En todos lados. Quero dicir, os pais en todos lados. Dilo como se Puerto Rico fora unha locura. Como se estuveran todos mal de todo. O caso, eu estou me liando, eu estou fatal. Estou cansado. Teño, o meu cerebro levou golpes. Aquí, aí fíxeme gracia, porque un vou contar isto que non ten nada que ver. Un xogador do Real Madrid que xogaba fai anos, un día nun partido, meteron 2 goles por culpa dele e xogou fatal. E entonces, horas despois, dixo, é que eu ese día xoguei con unha conmoción cerebral. Porque levei un golpe fuerte na cabeza e non era eu. E entón, agora justamente como excusa para cando encaje no choio, vou fazer o mismo. E ai, teño unha conmoción cerebral. Dei de cabeza a un balón e teu conmocionado cerebral. E o peor é que é de nacimiento. Vale dicir, descubriron unha hora, era de nacimiento. Pois conocendo a miña nai foi capaz de decir, eu xa non vou ao hospital, placa, e tirarme contra a baldosa. E así, por eso quedei así jodido. E facer as pruebas que hai que facer aos meniños que non nacen. Hai que facer pruebas? Hombre, para saber si... É teu. Esa é a primeira. Esa é a primeira, pero sí, para outras cousas. De juego, non sei. Ti vas ter que facer un grupo... Según Divinity, hai que facer Ti cada día os fillos vas ter que facer un grupo de WhatsApp e puñer, e Divin, a ver a que se parece. Un día vi en TikTok unha tipa que tuvo un bebé, sabes estas baby showers, que din o sexo do bebé? Ah, sí? Baby shower? No, baby... Non sei como chama. Non se chama... Igual non é shower. Bueno... Baby shark. No, é outra movida. Bueno, que din o de que sexo vai ser o bebé. Pois esta tipa fixo esa festa para dicir de quen era o fillo. E había 3 fulanos. E era como, pois el hijo es de Alfredo. Yupi! E os outros 2 ali, me cago en... Sabes que meus pais tamén fixeron moi adiantados o tempo. Fixeron unha festa de dicir o sexo. Sí, para dicir o meu sexo. Xa. E abriron así, pincharon un globo e saleu un cartel que puñía moi poquito. Eu xa sabían eles que me iban. Pois o caso que me gusta moito de excusa e bueno, hoxe vou estar mal porque teño unha conmoción cerebral, como varán. E ti tamén, se te pillan na cama con outra, tamén podes dicir, ai, que conmoción cerebral. Ai, pero estaba pensando en ti. Esa é a miña excusa. Bueno, a ver. O caso que foches a París e subiches as túas instantáneas porque ti só lo vas para que te vexan. Sí, no, bueno, moitas cousas tamén. Eres máis simple que un miscañismo dun chupete, todavía se días. Sí. Pero eu vou dicir por que foi Carla Núñez a París. Veña, a ver se acabas con iso. Carla Núñez foi a París porque Carla Núñez é de Dodro. Bueno... Cal é o dios máis grande que teñen os de Dodro? Os cubatas. E un é relacionado aos cubatas. O vosso dios número 1?
O San Campio. A Pascua de Padrón. A Pascua, é verdade, a Pascua de O Padrón. días máis grande dos de Dodro é a Pascua de Padrón. A Pascua de Padrón. Eu que conozco moito do Odrense, podo reafirmar. Bueno, é da zona, podes dicir, non? Sí, Eu creo que é da zona, en da xeral. zona son moi devotos da Pascua de Padrón. Da Pascua. A mellor non da procesión, Non. A mellor a procesión non ten tanta xente. Da profesión dos cubates que van por dentro. Sí, a procesión a mellor é o mundo, en vez de ser a capilla. Entonces, que pasa? Que Eu vou moito a capilla na Pascua. Ao bar a capilla. Ao bar a capilla. O caso, cantos días é a Pascua en Padrón? Infinitos. Eu creo Claro. que 1000. E que pasa na Pascua de Padrón? Que hai que tomar unha cubatita, Ou 2. comer o pulpo, Sí, hai que tomar unha cubatita, sí, comer os churros, sí. tomar unha cubatita, Mm. ir á tómbola, Non sei por onde vas. tomar unha cubatita, Sí, montar nos coches de choque, sí, tomar unha cubatita, sí. ir ao barco vikingo. Que sí. E isto todo o que supone? Cartos. Unha cosa que usted non tiene. Dinero. Entonces esta señorita marchou a París con un vuelo super barato para escapar da Pascua de Padrón e non gastar cartas. Pódese ser máis cutra, máis rastrera, que por non invitar a cubatas se largou a París. Eres... Oye, pois vou te dicir unha cousa. Por aí hai xente que está na Pascua de Padrón todos os días que gasta máis cartos que gastei eu. Eu gastei máis cartas que ti, En donde? na Pascua de Padrón. Pois seguramente. Pulpo 18 euros e cubatas a 18 unidades. Imagina que bota cuentas. Entonces pareceme super feo que colleras e marchaches da túa festa predileta, da number one, de donde te... Aparte sendo Carla Núñez, dado todo mal. Que me deron na de mamar todos. Na Pascua de Padrón. Ti todos os chistes que sabes son da Pascua de Padrón. Son todos da Pascua de Padrón. A xente igual se está preguntando por que estamos pronunciando así Pascua de Padrón. Porque me dixeches ti que fixera así. A Pascua, porque hai xente que di Pascua e fai moita gracia. A Pascua. Bueno, pois eso, que non nos las das con queso, que vas de diva e non tes un peso, e arrancaches pa París a forrar gardos, e seguro que dormiches en cama compartida. Perdona, por non bici. vou falar de eu con can dormín. Ando, pois non che acordan os nombres. Vale, pero non vou falar, ser un motivo que sea. Ser por lo que sea. O que hai é que ser valiente, vir á Pascua, gastar moitos dineros en Cuba Libres e en tómbola, e non terei o Instagram cheo de fotos. É verdade. Pero teño o corazón cheo de amigos. Entonces, Bueno, eso, que queres dicir con isto? que París, Padrón, todo empieza por pa, pero los que teñamos dinero nos quedamos aquí. A gastar cartos. Pois é verdad, os que quedaste na Pascua de Padrón son os pijos realmente. Sí. E os que marchamos somos uns pobres que... Que andades vos a esconder, porque vin un montón de xente indo a París, a Londres e tal, andades vos a esconder, porque o vuelo vale 50 euros, dormides en calquer mierda por 50 euros a noite, e eu con 50 euros non me paguei nin o taxi. Mira se escapei da Pascua de Padrón que non fui nin a Disneyland. Que houve xente Bueno. que vai a Disneyland. É Que que- é como para ir a Disneyland, que dá na Pascua de Padrón. Eu vou dicir unha cousa e valo compartir comigo. Eu vi a unha persona que sube unha historia de Disneyland e mandei un mensaje en plan estás na Pascua, eu tamén onde que nos vemos? Porque pensei que era os automontes. É que tal cual. E vale moitísimos cartos, e a Pascua entras gratis. Sí. Home, a saturación vale anche 3, 5 euros, pero despois entras gratis. E a Entras Disneyland, hai que pagar ali un... Sí, eu prefiero ao revés, eu prefiero entrar gratis e gastar cartos que non entrar pagando e depois entras a todo eito. Non me gusta ese sistema. Porque te obligas a ir a todo. Claro, estás como desesperado, en plan, teño que render os É cartos. verdad, é como unha barra libre. Cando apagas. Claro. Diste, adiós, hoxe non me apetece, pero como apaguei... Ti imagínate que non entras nun pub e ti tens que pagar 50 euros e depois ter barra libre. No, eu prefiero entrar gratis e depois xa me gestiono eu. Que ao final vou gastar máis cartos, Sí. pero ao meu ritmo. E co que queres? Vas a falar da tua viaxe a París? Tampouco, eu só te quero dicir que os franceses son un pouco mal encarados. Mal encarado. Sí, son como simpáticos pero mal encarados. O sea, é como ver Sálvame, que che caen mal pero queren los ver todo o día, sabes? É como, teñen un rollo aí que te atraen, mas non. Que son educados pero mal encarados. Sí, Pero non quere dicir que che apetezca velos. apetece. Pero non diré a mar, señoría. Ou un tipo que veio falar comigo, non sei que querería. Igual é porque me levantei sin pagar unha cuenta, bueno, non sei o que sea. E empezoume... E dixo, mira, vai cuspir, e despois falamos. Porque están...
Como un gato cando quere botar as bolas de pelo. É verdad. Así tal cual. Como cando eu tiña o Forest Corp e había xiada, que tamén facía... E bueno, aprendín moitísimo francés. É verdad, aprendín moitísimo francés. Eu chegaba e dicía buongiorno. Que? Xa italiano. Pois logo non aprendín moitísimo francés. Despois, dame igual que for de día ou de noite, eu buongiorno pa diante. Pero daste cuenta, isto pasouche que ti pensas que non tens nin puta idea de inglés. E de repente tens que falar en francés e dis, hostia, sei moitísimo inglés. Sí. Porque estas cousas sei decir en inglés. Pero en francés non sei nada. Nada. Para min o peor do francés é o máis básico de todo. A tortilla francesa. É unha mierda. É un invento que apropiarmos dele, en plan, hostia, apropiate de outra cosa para a tortilla francesa. É verdad. Vamos a hacer nuestra bandera la tortilla francesa. La porquería máis grande que hai. Como que fan unha bandeira de tortilla francesa? Non, que fan da súa bandeira a tortilla francesa. Pero vamos a ver, eso non é así. Sí, din, la tortilla francesa es lo típico de aquí. No, Sí, si eles chaman omelette. Bueno. Non lle chaman francesiña, que sería o típico. Aquí o que pasou foi que se facía a tortilla española e entonces a outra que como é unha mierda e son uns faltóns os españoles dixeron que esa tortilla francesa. Non para de tortilla francesa. É como se o arroz blanco e chamas, eso é arroz portugués. É por faltarlle a xente, non é por outra cousa. Pero pois non en todos lados, O que? No desayuno. Ou ovos fritos ou omelette. Que cosa facedes os pobres? Desayunar. Porque fomos de borrachera 7 días, non desayunamos. Levantámonos para comer. Claro, joder. Queria che dicir que aprendí moito francés. Eu, por exemplo, aprendín a pedir a cuenta en francés. E dixeronme, para pedir a cuenta en Francia tens que dicir la addition s'il vous plaît. Eu, bueno, la addition s'il vous plaît. La addition s'il vous plaît. La addition s'il vous plaît. Aí vou, levanto, mando ao camarero e díjolle, la atención s'il vous plaît. Eu, tipo, la atención de que? Eu, la atención, coño. É o que quero, eu, la atención. Como te jode o subconsciente, porque ti o que queres sempre é atención, efectivamente. Sí. Entonces eu paseime, e non foi un día, nin dous, nin tres, hasta o último día que foi como escoito outra persoa e dices la addición, eu como la addición. E foche xa le dixeche, la atención! La atención, burra! Menos mal que ibas que tarjeta na man e ese idioma é universal. Sí, é verdad. En París está todo longe. Isto vio que preguntar ao ministro de Transportes, por exemplo, por que fan estas cousas. Porque ti, o lógico... Sabes que o ministro de Transportes de España se chama Óscar Puente? Bueno, porque xa o fan a ver, Está moi ben pensado eso. Está feito, está todo pensado. Entonces, ti, se tes a Torre Eiffel e se tes outras cousas que hai que ver, eu que sei, Notre Dame, unha discoteca que está de puta madre, pois ponmas todas xuntas. Non, Claro. Alrededor dunha rotonda que se poida acceder con facilidade e ponme todo xunto. Non, estes non, póñenche a Torre Eiffel a la izquierda de todo. Porque eu chamolle así, ao norte, sureste e oeste chamolle á izquierda. Bien. A Notre Dame, a la derecha, o outro para arriba, o outro para baixo. 40 km todos os días anda. É 3D, París, ten todas as dimensións. Porque outra cousa non, pero pagar un taxi non vou pagar. No, claro. Pago un avión para ir estar lá, pero un taxi non. Porque en kilómetros salche moito máis a conto. O avión, en 50 euros que vas nun taxi con 50 euros non faz nin 50 kilómetros. Está todo tan longe que os franceses, os parisinos, non fan o camiño de Santiago, viven no camiño de Santiago. Eu creo que para ir do traballo á casa lle dan unha compostelana. Mira o que che digo. Entón, en París o que máis se fai é andar. Andar. Buah. Eu creo que xe quedan para andar. Xa lle puxaron ali uns caminitos, bueno, para andar. Que porquería de vacacións tu vas a dormir. Levantándose cedo para desayunar, despois andando. Fuches de vacacións ou viviches nunha vida de jubilado? Pois sí, porque despois outra cousa da que fan apología. Outra cousa da que están moi orgullosos os franceses é das crepes. As crepes, eu olho e pido unha crepe e vexo que teñen a mesma máquina que teñen os que fan as crepes na feira medieval de Noia. Te parece normal. Ainda por riba botenlle tamén Nutella.
Porque despois teñen este rollo de ai, tamén che botamos fruta, se queres, non. En principio non, porque vou comer, se quero comer un plátano, como un plátano, non como unha crepe para meterlle plátano, nin fresa, nin fruta. Se quero comer fruta, como fruta, se quero comer plátano, como plátano, se quero comer unha crepe, como chocolate. Como las personas. Efectivamente. Outra cousa. Moita cousa ou en París. Non, moita cousa. Dicías ti que en Padrón estaba o pulpo de 18 euros. Sí. Pois en París está o café solo, expreso. O expreso é un engañabobos. Desde aquí quero dicir, non pedir café expreso, pedir un café normal, porque total, cobran o mesmo e a máis. O café expreso é unha tontería. E aparte, despois, falas co en el e nunca estuvo na cárcel, non é expreso. Total, un expreso en París, 2,50. Ah, bueno. Bueno. Eu que son unha persona con estudios, digo, por 2,50, métemelle leite. Se lle metes leite, 5,50. Carallo, de que está feita a leite dos franceses? De pistacho. Eu creo que matan a vaca. De cada vez. De cada vez. Entón sale caro. Claro. É dicir, meten na muxidora e cando queda seca, venga, afuera, a muxila, depois dá máis. Sí. Depois dá máis. A mañá e a noite. Claro. Pero ele creo que as mata. Franceses, a vaca sigue dando leite, non hai que matar. E as galiñas siguen poñendo ovos. Sí, pues bueno, non sempre, a veces hai que matarla. Para que siga dando ovos. Mira, o peor non é iso, o peor é que eu tomo un café con leite de soya. De soja, para la gente como tú que non conoce el gallego. Eu tomo café con leite de soja. Vale. Sabes canto vale botarlle leite de soja? Esta cantidad. Isto canto pode ser? 3 centímetros. Eso debe ser 24 centímetros por lo menos. E de aí non me baixo. 1 euro máis. O sea... Que lle estou pagando o cartón de leite e o piso, polo que vexo, cada vez que compro un café. E aí non teñen que matar a vaca. No, hai que criar a soja. Que é malo. E estar no parto da soja, tirar pola corda para sacar a soja. Non é fácil, Entón, un café con leite de soja valía 7 euros en París. 6, 7 euros se tenía suerte. Non é tan caro o pulpo, ao final. Despois estarás te preguntando, porque te vexo que estás... Sí! Eu agora mesmo do que quero saber, sabes de que é? De que? De París. É do que máis me gustaría a mí falar. Non, porque a mellor hai xente que quere ir a París e se vai avisada. Porque é a ciudad del amor. E imagínate que hai xente... Os nosos chicoritas temos xente super enamoradísima. Temos uns chicoritas incluso que tuveron un fillo, acórdate. Sí, é verdad. Chicorita primigenio. Entón, a mellor queren ir a París. E eu estou lle poñendo en aviso. Podes dicir unha cousa que che mal. Que? Pensarás que eres a primeira que foi a París. A primeira... Está toda Galicia que xe foi a París. A primeira, non. Non eres nin a primeira da tua casa. Non é nin a primeira vez que vou eu. Traste preguntando pola Torre Eiffel. Levo media hora preguntándome por ela. Bueno, unha cousa... preciosa, Eso porque foron franceses. Chegas en un gallego e eso montacho en 15 días. Sabes que a Torre Eiffel... Parando para bocadillo. A Torre Eiffel era para desmontala. Sí. Sí. Montaron e dixeron, bueno, que acaba a exposición esta universal, desmontámola. E chegaron ali, debían ser andaluces e dixeron, bueno, vamos a desmontar isto. Que mal vai aquí? Non, sabes que pasa? A Torre Eiffel creo que é como as tiendas de campaña do Decathlon. Sí. Que desmontar, o sea, poñela para calcar. Dixeron así que a Torre Eiffel, e para arriba, e agora para desmontarla... Ahora onde agardamos? Sí. Onde agardas todo ese ferro? Bo. Mándala para Portugal, para o Puente. Cuidado. Eu conozco xente que che fai con todo o ferro moi rapidamente. Como deixes a Torre Eiffel desatendida. Coita. De repente coitas... A Torre Eiffel. Unha furgoneta descapotable que hai nas... A Torre Eiffel é chulísima, pero cando ten lucecitas. É como Abel Caballero, mellora con luces. Sí. Se non dá luces, perde. Porque é verdade, ahora xa non vale con que a Torre Eiffel este alumbrada de noite. Ahora, cada hora, poñenlle un brilli-brilli. Anda. É como ir ao son do camiño, hai brilli-brilli por todos lados. Puxose fantasiosa a Torre Eiffel. Guerrillera. Cada hora...
E a xente cando fai tritititi, que fai? Gravar co móvil. Como a todos. É que pensas? É que xa pensas que vai a xente. Entonces ahora a xente está esperando a que sean en punto. Para facerlle un vídeo ás lucecitas. Exactamente o mismo, pero con chispitas. Chip. Pois mira, en vez de facer eso, cando vayades ver a Torre Eiffel, coño, se facedes así. E xa está, Rascas nos ollos e ves lucecitas. xa vedes lucecitas tamén. E non fai falta esperar a que sean en punto, fala menos cuarto e funciona, porque xa o que ten isto funciona a todas horas. E sabes que fai a Torre Eiffel? Bueno, ten estas lucecitas así, triqui, triqui, triqui. Escupime. Triqui, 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 triqui. E cando está a punto de acabarse, fai triqui, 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 moito máis rápido. É como as bombas das festas, igual. Sabes, que cando están acabando pensa pois igual. Hostia, copiáronnos completamente. Tú fijaxeste no patrón das luces da Torre Eiffel? Sí. Eso é síntoma de ludopatía. Cantas horas botaches mirando pa Torre Eiffel para saber o patrón e todo? Aí en punto empeza a facer chispitas e antes de que acabar empeza aí é cando hai que meter moneda. Aí é que está a dar. E a Torre Eiffel... Así a grandes rasgos, non vou facer o chiste típico, pero é como un poste destes da luz, non? Pois... Sabes cando vas pola carretera e ves nun monte así, un poste destes grandes con fierros? Pois é igual, pero sin hedras. Sin como se di en idioma universal? É igual, pero sin verde, sin plantas. Sabes que teñen apañadiña. Teñen apañado. Esa é porque é de alta tensión. Os postes de alta tensión non poden ter monte alrededor. Bueno, e porque o ayuntamento limpio tamén, pasa por ali o tractor a limpar. Eso, a Torre Eiffel entón está chula. Cantas fotos tens no móvil da Torre Eiffel? Menos que do meu can. Será do único logo. Do meu can teño 30.500, por da Torre Eiffel 5 menos. Mira, outra cousa, que estaba todo en obras. Quero avisar que está tudo en obras, porque claro, como van ser os Xogos Olímpicos, a xente chálase. O ayuntamiento chálase e di, van ser os Xogos Olímpicos, deixen asfaltar todo. O resto do ano e da vida que lle den polo cúbero. E empezan a asfaltar todo. Cheguei á casa, estaba o meu pai en obras tamén. E dixo, pa aquí non me traes aos Xogos Olímpicos, anda peleteiro pa aquí, non. Que é moi maja, moi todo, pero ven con moitos fillos. Que é outro todos eses nenos. Para ti moitos fillos é un. Sí. Non, que depois o home ten 3 ou 4 ou 5. De unha relación anterior? Eu de non sei cuánto, non sei. Ten máis fillos, pero non sei de cantas relacións. É gambitero. Ana Peleteiro vai ir a París, claro, sí. Claro. Estánlle arreglando as beiras rúas. Que digo eu, arreglanlle a acera pos atletas que están en forma. Arreglas para os vellos, que se matan os vellos con un tanto bache. Eu de París, conozco noia. Funde museo tamén, se te interesa saber. O Museo do Louvre. O Museo do Louvre, efectivamente. Están as vacas todas mellores do mundo. Tamén lle chaman Luar. Fun ao Louvre. Louvre, como se dirá en francés? Lúgubre. Ao Louvre. Ao que ten a pirámide. É unha pirámide? Si, así de cristal, con forma de sei como é unha pirámide. É como un triángulo, pero chámaselle pirámide. Sei que é unha pirámide, que me gusta moito facer pirámide de chocolate. Sabes que había moitísimo. Había como en todos os museos. Japoneses? Si. Eso non falla, non? E vasijas. Ai, vasijas. Estou das vasijas hasta a cabeza. Porque ti vas ao museo e ves as 10 primeiras vasijas, porque xa te poñen na entrada. E deste, ai, mira que curiosidade. E posta velas e deste, ai, mira que curiosidade. E ves 20 máis, ai, mira que curiosidade. Ves 50 máis e pasas de largo. Pero que despois de que levas 3 horas de recorrido, volvenche poñer outra sala con vasijas. E dixo eu, Dios mío, estamos comprando ensarjaderos como hijos de puta. Podendo usar todas esas vasijas. Eso é verdad. Que repartíamos entre todos a humanidade e tiñamos todos unha vasija de la época de antes de Cristo. Unha época moi chula. Unha época que foi preciosa, porque había moitísima vasija. E porque non estaba Cristo a romper os coños. Me cago en diana. Pero quero dicir, eu como historiador teño que dicir algo. Que tens que dicir? Que non eran de antes de Cristo, o mellor? No. Antes comían nas palmas das mans, no. Se che cadra. Que non. Comían en vasijas. Non se comían vasijas, que as vasijas non vou comer. Eu creo que tes razón. Gracias. Porque unha das máximas do ecologismo é reutilizar. E estamos metendo porquería nos museos que a ver, con todo el amor de mi corazón, as vasijas son unha representación da vida cotidiana de todos os pueblos. Sí. Pero son unha representación, unha. Non fai falta ter 5.000 vasijas
E despois ao acabar sempre poñenche 5.000 vasijas de puta madre e tal, e depois poñenche as rotas. Home, as rotas tirás, coño. Se non tes das normales, entendo. Non hai un Australopithecus ou un esqueleto inteiro, entendo que teñas a cachos. Pero se hai 15.000 esqueletos de Australopithecus, Sí, é verdad. os outros botellos ao can. Eso é porque non foi un gallego que descubriu todo iso, Un gallego empeza a descubrir vasijas no norte, botelle terra por riba e aquí non se enterou nadie. Non vai a ser que veña patrimonio. E che pare que vas facer un cortello para os porcos e paracho. Outra cousa, andan os ecologistas tirándolle pinturas aos cuadros. Non sei se sabes que andan os ecologistas protestando, collen un bote de pintura e tiranllos aos cuadros dos museos para protestar. Bien hecho eso. Moito cuadro tamén para mí, para o meu gusto. Demasiado cuadro. Eu creo que hai algún cuadro que pintou un neno en clases de pintura, aí na Unitaria, en Tallós. Meteron no Louvre e non se está enterando ninguén. E non lle pagan ao neno, que é o peor. Que hai tantos cuadros, ao final a xente vai a ver 2 ou 3. E despois que, joder, non é por nada, pero son un poquititos repetitivos. É verdad. Non? O cuadro do señor a cabalo, por exemplo. Un señor a cabalo, que te dixo, xa o vimos. Os cuadros, as estatuas do señor a cabalo. A Virgen con o neno Jesús, xa o vimos. Xa o vimos. O Jesucristo crucificado, xa o vimos. Eu creo que xa hai que botarlle imaginación á historia un pouco, Sí. Que eu xa, a ver, Cuadros pintaban moi ben, ora imaginación poquita. Cuadros de, a mellor, dun dios griego, xa estaría. Xa estaría. Xa estaría. Que hai 4 cosas, coño, parar un pouco xa. É que, vamos a ver. Eu creo que os pintores eran un pouco picaditos. Porque los trabajos de Hércules, e viña outro pintor e dixía, vou no facer é o mellor. E viña outro, vou no facer é o mellor. Xa se fixo, ti fai agora outra cousa. Non, eu vou no facer mellor que este, porque é un hijo de pirás, como o meu vai molar máis. Xa está. Claro, é como se eu agora fago un chiste de carreteras e vestía e di, non, eu vou facer chiste de carreteras. E non, pois eu tamén vou facer chiste, estamos aquí todo o programa facendo chiste de carreteras. Home, xa estaría. Pasaba algo parecido tamén ao que estás contando cos palacios. Porque en Francia hai palacios a tomar por culo. O sea, podenlle dar un palacio a cada francés. Porque tiña un palacio, aburrínme, vou facer outro alá a 20 km. E facían palacios, veña palacios para dentro. Como era gratis. Como se lle levara 5 minutos facer un palacio. Outro que pensaba que era unha tienda do Decathlon. Tiralo así ao carallo. Hai palacios, que aburrimiento, macho. E para que queren tanto palacio? Porque se aburre, para non estar coame, coño. Había un, mira, no Versalles había imagínate, así unha estimación. O palacio mide dunha punta a outra 5 km de estimación, Un tiña o fulano, que me gusta chamarlle a min, o rei, tiña en el ala este a súa habitación e a muller en el ala oeste. Bien. Unha a dereita e outra a izquierda, para non cruzarse. Pois non lle chegaba e querían fazer palacios a distancia. É un matrimonio perfecto. Non me dejas. Non sei onde queres chegar. Que me parece unha ideaza, eso sí que me parece unha super ideaza. O sea, crees que todo o mundo debería... Crees que para que duren os matrimonios hai que ter un palacio e un nunha punta e outro noutra? Sí. E así non hai divorcios? Sí. Bien. Con 1 millón de criados cada un. Bien. E 1 millón de euros. E joias de oro. E amantes en cada esquina. Entonces, por que se divorcian os futbolistas? E fillos legítimos, é verdad? Creo que non funciona, o que estás dicindo. Sabes que me fai moita gracia? A xente que vai a estes sitios, cando vai de viaxe, que vai así a un sitio que ten algo chungo, por exemplo, en Versalles hai unha cama na que morreron 2 personas. Vale, dúas reinas. Que non te ríes, non é risa, morreron... Dixetlo dunha forma que parece que iban 2 visitantes, chocaron ca cama, bateron e morreron. Teño unha cama que morreron 2 personas. No, esa cama, botas a humo, que fai. Hostia. É como se o cuadro das meninas matou 2 personas, caeu, botou, e 2 enriba matou. Non, pero nesa cama morreron 2 reinas de sabe Dios que... Bueno, morreron na cama, que non se queixe. Hostia. Peor é morrer debaixo dun tractor, eso sí que é un putadón. Joder, pero que vi xente facéndose fotos ali diante da cama e é un pouco desagradable. A xente tamén... Aquí é como aquí, sabes, en plan, sonriendo e facendo así, el gesto de ok. É como, home, que sei, que morreron 2 personas. Ti querías que a mí fixera a foto así.
Pois hai xente que tamén fai iso, Tampouco tan bonito. Vai aos cementerios ou así que son bonitos, pero queren facer a foto entón póñense serios, sabes? Eso lo tengo visto yo. Outra cousa, Versalles, era todo muebles e camas. Xusebo ou Ikea. E acabamos antes. E despois unha horta grandísima, e había patos, había árboles, había hasta un trator. Eu creo que os dueños eran gallegos. Os donos de Versalles eran gallegos. Era listo, por mí xa estaría. Pero iso dache pouco. Leva a cabeza rota con París. Xa non vou ir, porque... Pois eu, como non son tan espiritual... Pero gustan as bebidas espirituosas. Ai... Mira ti que contradición. Pois eu quedei aquí gastando cartos. Moi ben. Como tiene que ser. Aló. Porque ti aí de fuiste a París non tomaría ni un triste cubata. Comín. Comín. Tomei. Ah. Tomei un cubatillo, tomei yo. E vou che dicir unha cousa. Ti mira que... A persona que di tomei un cubata, esa xente tiña que estar prohibida. Tomei un. Mira, coítame. Cubata xa non se di cubata, dixe cubatas. Ti mira eu si son... Xa é a palabra en plural. Mira eu si son soberbia. Son soberbia. Que no hotel... Bueno, isto que vou contar. No hotel dixeronme. Mira. Este rollo... Mira, este rollo de andar subindo xente tense que acabar. No. Porque dá a farnos un gasto no ascensor. Ti sabes que ahora os hoteles se traen un rollo que é rollo é que estamos moi preocupados polo medio ambiente, chavales, entonces non nos vamos gástase moito limpiando as toallas, concretamente os nosos cartos. A ver se podemos non lavar as toallas. Pois é o que fan os hoteles. Conozco. Dicir que están preocupados polo que son moi ecologistas, que son Greenpeace para non lavarche as toallas. Entón dixeronme cando reservei, mira, non che importa que non che cambiamos as toallas todos os días, sabes, que fagamos a limpieza cada non sei cantos días. E dixo, a favor del planeta, dixen eu, bueno, pues a mí el planeta me parece bien que este bien. Entonces, vale, vou usar a toalla usada varios días, non pasa nada. E dixeronme, a cambio te damos un cubata gratis. Oh! En el bar del hotel. Mamá, non lava as toallas. E sabes que? Que? Non usei ese bono. Ti non é gallega nin é nada. Xa o sei. Estou moi triste. Estou moi decepcionada. Aí. Sí. Sabendo que estaba eu na Pascua e que era chamar por teléfono e aparecía para tomar o cubata, que non me costaba nada. Que son 50 euros o avión, ir a vir. Que me vale máis o taxi á casa. Eu que sei, non surgeu. Non se pode ser... non se pode forzar el amor e é xusto con ese cubata non xurdeu. Pois xa contei aquí unha vez unha historia dun que abriron un puticlub en Santa Comba. E entón meu pai volveu a contar a historia porque é unha característica de meu pai e de todos os pais gallegos, creo, que é contar a mesma historia another. Sí. En francés sería? C'est fini. Como pode ser que foras alá sin falar ni papa de francés e lijaras máis que min aquí que sei o idioma todas as palabras. Home, porque tío que che mata entre outras cousas é cando abres a boca. De verdad. A mellor a técnica é non saber o idioma. O caso que me contou meu padre e fíxeme moita gracia que en Cesantes abriron unha casa de citas. Vale, un puticlub. Toma, ves que son fino e tengo que coller a outra e... Puticlub. Aparte con condescendencia. Se dice puticlub. No, porque estás dicindo casa de citas e ahora mesmo é moi habitual. Sitios onde se fan intercambios de parejas. Iso é unha casa de citas. Eu que sei, pero pode dar lugar a... Eu pensei que casa de citas era a casa de Carlos Sobera. First dates. Claro, unha casa de citas. Non é mal para un programa. Casa de citas. E pois a puta. Bueno, o caso, que abriron isto, porque agora isto acabouse, é unha suerte que temos en Galicia. Bueno, abriron isto. E que foi un señor e dixo, vou a curiosear. E pideu unha cerveza e puxeronlle unha, dixolle a tipa, son tanto. E que o tipo lle dixo, estou che pedindo unha cerveza, non un caixón inteiro. Esa historia que xa contei aquí varias veces. Pero meu pai volveu a contar e díxeme o nombre do sitio e pareceu moi brillante que o puticlub de Cesantes chamábase La Perla Negra. Oh, hombre, el Piratas del Caribe. Antes de Piratas del Caribe, Johnny Depp foi de putas a Cesantes e dixo, hostia, que buen nombre. E armou despois todo lo outro. A conta de Santa Comba, imagínate se era grande. Que bueno iso. Pois a historia número 2, que me contou miña nai.
Ahora te conto historia, é unha cousa. Xa vexo que non se contan xuntos, contan por separado, non se falan ao mellor. Sí, pero cando están xuntos están discutindo, non me contan historias. Que había, dixenlle a miña nai, por motivos X, tranquilo morreu cajando. E di miña nai, pois o tranquilo que conocín eu morreu na cama tranquilamente. E dije, como? E entón resulta que había un señor, creo que era no Busto, que lle chamaban Tranquilo. E di miña nai, chamabanlle Tranquilo de apodo porque era moi tranquilo. Hombre, claro, bien. Hombre, e depois pensei e dixen, tamén sería moi gallego chamarlle Tranquilo a Luis Zara. Por exemplo, sabes? Sería moi gallego eso tamén. Entón está ben a aclaración. E díxeme que Tranquilo de Mata, que lle puxo ao seu can por qué. E entón a xente miña lle dicía, como se chama o can por qué? E que botaba así media hora. Por saber, non? Por saber, porque como se chama, a ver, como se chama, por qué? Que joder, porque tal, e que botaba así media hora e que era o seu chiste que pasaba genial con eso. Despois, punto número 3 Dios, estás-me facendo un listaje. De la orden del día. Gobierno de España, Xunta de Galicia, Policía Portuguesa. Quero que poña a mão no corazón ou algo para nombrar toda esta xente. No, que non son importantes. Vale. Pero se vas a mencionar a Protección Civil, puñémolo. Claro, pero xa, biches que aí non fun. Vale. Gente que tenga poder e dinero. Amancio Ortega, por exemplo. Ou farmacéutico de calquer pueblo. Vale. Tiene dinero e poder, porque pode dar ibuprofeno. Eso ahora mismo é o máis poderoso de todo. O concelleiro de urbanismo. Concelleiro de urbanismo, xa non é o que era. O concelleiro de fiestas. Ese, sí. Ese en Galicia non ten moito poder, Pero ahora está vendo moito concelleiro de fiestas, de non sei que, festejos que lle chaman. Concelleiro de... Non será concelleiro festeiro que hai agora? No, de non sei que, festejos, chamanlle. Joder. E dedícase a contratar as orquestas. É o presidente de comisión de festas, pero con sueldo. Menudo sueño. Verdad? A verdade é que é un puto sueño. Bueno, é que pasou? Comité de árbitros e toda a xente con poder. Por favor, mirademe a ver que pasou, que está miña nai moi desamparada, tanto das señoras máis huérfanas que os fillos de Martín Orborne, porque parece ser que acabou a mar en tiempos revueltos. Uau, chaval. Despois de... que podía levar eso? 300 anos? Sí. Eu creo que o primeiro amar en tiempos revueltos fixeron en pintura. Iba pasando manolita así, a malo o home. E entonces agora as señoras non saben a que aterse, non saben por onde tirar. Sí. E está a miña nai polas tardes que non vive. O primeiro hostiazo xa foi cando lle quitaron el diario de Patricia. Non me compares. Bueno, home, foi Non me compares, se foi unha barquería subida de Louros Novos. Pero a señora estaba enganchadísima a mar en tiempos revueltos, levaba, xa tuvera na primeira, xa viu pa Antena 3, sabían a vida toda. É verdad. Viñeron os fillos todos no matrimonio e os personajes todos que marcharan a velos para la despedida, incluso unha que estaba morta. Hostia, pero mira unha cousa, ora, a min que me preocupa non son todas as persoas que vienen a serie, preocupanme os actores, que van facer pasapalabras. Ostras, non o pensara, os actores e os guionistas que aparte eran unha chispa deles. Claro, son unha chispa deles, e ora esa xente que vai facer? Ai, mi má. Que problemón. É que se van dedicar os actores de Amar en tiempos revueltos. Porque aparte levan tanto tempo que non saben facer outra cousa. Claro, ao mellor non lle din que acabou a serie e deixanos no plató e que vivan esa vida. Ou métenos de reporteros de España directo, unha cousa así. Non van saber, porque eles pensan que España está nos 80. Sabes que cando buceas, se te metes moi abaixo, non podes subir moi rápido, porque se faz unha descompresión. E estopa o cerebro, non sei como se chama. Pois isto igual. Pois esta xente agora van a ter que ir sacando pouco a pouco de Amar en tiempos revueltos, van a enseñar o que é un móvil, van a enseñar o que é Twitter, así pouquinho a pouco, e ao mellor eles o que fixen todo isto din, pois vamos volver ao que estábamos. Van a poñer diante a Bertín Osborne en plan tranquilo, que todo está como antes. É o único que se poden aferrar del pasado que está igual. É unha cousa, desde que non gravamos o podcast, resulta que foi o día do pai, o mes pasado. Hostia. Eu non lle comprei nada ao meu pai, pero comprou a miña irmán. Eu tampouco comprei nada ao teu pai. Eu vou te dicir unha cousa. Eu olvidei-me de comprar algo ao meu pai. Pero que prefiero olvidarme de non regalarlle nada que deixar todo en manos de miña irmán. Porque a miña irmán fai uns regalos de mierda sempre, dos que me sinto totalmente avergonzada. Miña irmán é destas persoas que regala pijamas. Ai. Que haberá algo máis desagradable que regalar un pijama. Un pijama non se regala a ninguén, por favor. Total, que nós
propuxemos no noso Instagram que a xente nos mandara anécdotas de seu pai ou con seu pai para sortear unha camiseta. Entón, vamos facer unha cosa, vamos ler ahora todas e vamos a escoller un ganador. Ai, sabes que temos que escoller tamén, a mí podemos fazer agora, un sustituto. Pa que? Imagínate, se eu volvo a ter unha semana moito traballo, que che prescajan aquí. Vale. Pero que pode ser posible ou en soñaciones? Porque eu, por exemplo... De todos modos. De todos modos. Pois eu, por exemplo, pídome a Mas Iglesias. Pero o que tendes que facer, non é que te poñas aquí a facer vídeos eróticos. Tendes que facer o Pois programa. ganábamos máis cartos. Non sabes. Sí, 100%. De non ganar nada, ganar un euro xa máis. Mira, pois entonces, eu, se ti volves a faltar unha semana moitísimo tempo, quero que veña no teu sitio, quero que veña David Beckham. E outra vez lo miro. Non se trata deso outra vez. Joder, macho, non sei. Can pode virlo. E agora vou explicar e vai dicir, Brad Pitt. Pois eu quero que veña Touriñán, lo. Ai, non. Prefiero un guapo que gracioso. Pois ahora vai vir Touriñán e vai ser gracioso e vai ser máis gracioso que ti e van a preferir. Xa é verdad. Xa o prefiero. Vale, eu se faltas ti, quero así tamén un personaje femenino. Sí. E que lle dea un toque de humor e que sea así promiscuo. Eu quero que viña Guti. Vale, pois xa temos os nosos sustitutos. E se un día faltamos os dous, veñen Guti e Touriñán a fazer o programa. Uah, eso sí que lo vería. Ai, non, que nos rouban o todo mal. Guti, chama a Touri. Damos nun punto que xa é Guti o que chama a Touri. Guti, chama a Touri a ver se pode facer un todo mal. Pode facer todo mal punto pal. Non. Xa me sei. Eu a Guti e a Touriñán doulle o programa. Eu non. Empezamos outro. Ai, eu non lle dou nada. Eu empezo outro. Já, empezar cosas. A mí o que me jode é acabalas, empezalas... Bueno, vou ler anécdotas dos chicoritos que nos mandaron. Eres ti ou eres Guti? Tendrás que adivinarlo. Vou ler anécdotas dos nosos chicoritos que lle pasaron con seus pais e vamos a elegir un ganador, vale? Para mandarlle unha camiseta do todo mal. Entonces, di aquí unha persona. Meu pai era bombeiro, ahora está xubilado. E un día foi acender o quencedor... Ai, hostia, que idioma fala esta persona? O quecedor de auga. O calentador. Por que chama quecedor? Porque de quecer, porque non é calentar. É unha persona que ten un dicionario na casa. Non como a ti. Total. Que único dicionario que tardouche na cabeza. Meu pai era bombeiro, agora está xubilado. E un día foi acender o quecedor da auga e dalle cun fósforo e non daba acendedido. Aquí puxo acendedido. Ponte como queiras. A nosa chicorita ou o noso chicorita fixo con todo o cariño. Por favor, lee ben e... Coño, pero o dicionario non están todas as palabras no dicionario, pero que vexo. Vou ler outra vez, porque non estou entendendo. Que seu pai era bombero e que, joder, estaba prendendo o calentador da auga e prendeu o lume todo. Será eso, digo eu. E cando se aproximou ao burato para ver por que non encendía, prendeu o lume de súpeto e queimou as cejas e o fleco. Hostia, tiña fleco o seu pai. Fleco debe ser flequillo. Por iso. Pensei que dicía que levaba unha etiqueta de flecos. Ai, un pai grande que o seu pai tuera flequillo. A ver, non é gracioso que queimouse o señor. A ver, home, un pouco. Pero bueno, estará ben. Despois non tiña expresión na cara. Estaba super enfadado e ninguén sabía que se pasaba. Está ben, supoño. Eso pasaba aí sin chan e depois dibujaban as cejas. Bueno, eu supoño que este home estará ben, por eso non lo conta. Home, espero que non sería. E depois veuse no espello sin cejas, doulle depresión e morreu. Home, o que a historia foi. Depois, aos meses, creceron as cejas outra vez. Flequillo. Nunca vi un pai con flequillo. Pai moita gracia. Esta persona vou lle dar máis un punto. É gracioso que fora bombero e que se queimara na casa, sabes? Eso tuveron que ser unhas coñas no traballo. Pero é como na miña casa, que sempre meu pai vende electrodomésticos e sempre está todo mal. En plan, non funciona o aspirador, sabes, cousas así. Ti crees que no parque do bombero depois chamaban el cejas? Outra historia. Meu pai emborrachouse tanto na boda de meu primo que vomitou na mesa. Hostia! Desagradable. E dixo que lle fixo mal o marisco, seguro. Que é moi de boda, de padre, sabes? Ai, fixo mal o marisco. Hostia, vomitou na mesa. Non chegou nin á barra libre. Joder, non chegou ao cuarto de baño. Iso é normal. Pero non chegou a aproveitar a beber os cubatas, xa na mesa directamente.
Buah, Aparte chaval. na mesa. Que asco. Eu puedo contar a anécdota máis asquerosa que fixen de borrachera. Vale contar. Non é moi asqueroso. Era un sitio no que había unha barra libre e había sillas con unha cousa de tela que lle poñen. Sí, Sabes? Que é sí, todo sí. de tela e Sí, ten sí, as sí. tapas, Pa tapar a silla. as patas tapadas. Entonces, eu estaba así. O caso, que vomitei todo no chan. E vino e dei así adiante a silla, tapei no e me levantei e me fui. No. Ai. Non estou orgulloso, pero foi moi gracioso. Que asco. Por eso que me imagino a este pobre padre que vomitou na mesa intentando facer como Antel e ahora recollo isto. Pero mal que era un plato sopero. Que asco. Ou unha cabeza de centola. Oh, Claro que o caldete todo. Depende A mellor a outra boda puxeron o jómito do señor. Bueno, xa está. Outra cousa, que a mellor hai xente que non se coita comendo, imagínate. Ou vomitando. Vale, outra. O máis gracioso que fixo meu pai foi marchar por tabaco. Ainda non rimos hoxe. Creo que isto é verdad. É destas cousas que só se pode rir o que o conta. Claro. Están os meses nun compromiso. Entonces eu prefiero deixarme aí, vale? Outro. Meu pai naceu co nariz torcido e impedíalle respirar ben. Despois de bastante tempo, conseguiu que o operaran, pois non se lle ocorreu outra cousa que aos poucos días collera a moto de meu tío. Que ten que ver? Pois reventouse ca moto. Volveu joder o nariz e xa quedou así porque non tiña arranjo. Agora non tenta bique e ten o nariz achatado. Por que te ris tanto dunha historia tan triste? Ai, te parece mala sorte. Non, que é gallego. Que lle din, por favor, estos 15 días non te toques o nariz. Vou ir na moto, que na moto o nariz non me fai falta para acelerar ni para Un frenar. reposo absoluto, eu estou dando reposo. Máis reposo que ir na moto, Na non? moto. Hostia, é que é máis reposo ir na moto que ir andando. Eu aí entendo. Por favor, non leves golpes, por favor, que non che toque nada. E seguro que xe iba co casco empujando e polo nariz para dentro. Ou sin casco, en plan, que puxo o casco, en plan. Que me dé ao aire que sana mellor. Ai. Pobre home, está mordiendo na Joder, bueno, pero si o contan será porque... Coño, porque ya tamén lle fai gracia, digo eu, non? Vamos a ver. Meu pai é un home de solucións rápidas. Cando eu tiña 3 ou 4 anos, estaba xogando cun carrito de bonecas coa miña prima no balcón da casa. O tema foi que ele estaba traballando no tellado e cada 2x3 tiña que baixar a gestionar os conflitos por culpa do carrito. A terceira baixada do andamio mandou o carrito polo aire e acabou na finca da veciña. Fin do problema. Esta historia non pode ser máis gallega. Ahora sempre pensei. O fulano arreglando o teito. A outra que prima. Que é desto que chivan un primo á casa que dice, tipo, que hai esta necesidade que haxe primos na casa? Non podo estar solo. O único gallego que quere é, podedes, por favor, non traer máis xente que entendo que hai que ter un cariño, pero hai que ter un cariño e unha distancia. Nas familias, distancias igual a cariño. Da igual, da igual. E tamén o meu gallego de coller unha cousa e a tomar polo cu! Nin carrito, nin carrita, me cago en Dios. E que aparecen cosas á veciña. E seguro que ia asustou as galiñas. É que era nos pasaba nos que xogábamos o fútbol, salía disparada a pelota e os coitaban. Pero é moi de... Joder, os pais de agora... A xente que empeza a ter fillos agora ten unha preparación de libros para gestionar los conflitos e los berrinches de los niños. Daquela, mira que rápido se solucionaba e a rapaz non me máis en toda a tarde. Quedaron a prima e outra e dixeron, cuidado que vámonos detrás. Vamos pa dentro e ni un chío. E ahora mejores amigas. E ao mellor, se intentaran solucionalo dialogando, non se volvían a falar. E a veciña ganou un carrito. Ese hombre é unha leyenda. Que aprende Super Nani. Sí. Outra historia. Isto vai máis grave que empeza. Bueno, pasoulle a meu pai cun amigo del que tuvo na Argentina. Bueno, porque empeza a contar? Hai xente que empeza escribindo dicindo, bueno. Ah, eso. Sabes? Bueno. Bueno. Non me gallego, bueno.
Resulta que foi comer a casa de meus pais e había guindillas verdes. E meu pai díxolle, oes Manolo, queres disto? E o tipo díxolle, sí, en Argentina de esto cualquier cantidad. En Argentina tampouco teñen pronombres, a mellor. No, é unha expresión argentina, cualquier cantidad. Digues moito, cualquier cantidad. Sí, en Argentina... Bueno, entón diría... Digo, aquí había moita xente. Sí, en Argentina de esto cualquier cantidad. Bueno, non se pode facer imitacións que é faltón. Eu podo. É verdade que ti é medio argentino. Resulta que o tipo pensou que eran xudías e puxose a comer como un tolo as tres xuntas. Meu pai dicíalle, oi, dalle modo. Pero o tipo enxugou a boca e cando empezaron a picar se afogaba. Sei que casi morre. En fin, xa sabedes, desto cualquier cantidad. Ai, pero gustame a expresión, Cualquier cantidad. Desto cualquier cantidad. Cualquier cantidad. Cualquier cantidad. Dino, por exemplo, se nun concierto había cualquier cantidad de xente. Que é moi... dunha xente moi vaga. Sí. Que por non dicir un número... Cualquier cantidad. Cualquier cantidad, Sí. É algo que caracteriza ao argentino. Sí. Bueno, pois esta persona casi... O sea, o pai desta persona casi mata a un argentino. No. Un argentino casi se mata solo por bobo e por chulo. No, home, por equivocación pensaba que eran xudías. Non era por ser so macho. E se foran xudías, hai necesidade de meterlas a cañón á boca. Jo, vai comido unha bonga. É verdade. Bueno, outra historia. Aprendín moitas cousas con meu pai sempre, pero entre as súas frases que máis me gustaron está a súa teoría sobre por que non gobernou máis tempo Zapatero. E cal é a teoría? Non sei que me gustase a historia. O que? Debe ser buenísimo. O que lle dou un machetazo a Zapatero foron os Sintrón e os polares do Decathlon. Agora os vellos duran moito máis. E según el... Ian acabar ca lucha das pensións. Iban a acabar ca lucha das pensións. O sea que... Zapatero deixou de gobernar porque había moitos vellos por culpa do Sintrón e os polares do Decathlon. Porque duran máis os vellos gracias aos polares do Decathlon. E ao Sintrón, claro. Pois ten toda a razón. Hostia, pero este señor terá que ir para espejo público unha movida así, non? Joder, ten unhas teorías moi sólidas. Moi sólidas. Ai, gustoume moito esta historia. A mí gustoume. A mí gustoume moito que ao mellor estea con isto todavía agora. Acaba o día da festa, que ao mellor colle a seu irmán e dille Zapatero non gobernou máis, porque os viejos agora con Sintrón e os polares que aguantan unha barbaridade e estaban chupando a sangre ao Zapatero. Xe tiña as cejas para arriba de que estaban chupando a sangre. Esa conversación, boa. O sea, sí. Merece pena, bueno. Eu quero fazer unha pregunta xa que estamos. Joder, di. Meu pai, de cando eu era neno, creo que era por non dicir palabrotas, dicía moito a expresión merda catalana. Ai, sí. Alguén máis? Seu pai dicía esa expresión ou andaba por aí? Meu pai non, dicíamolo de nenos. Eu dicía ao meu pai, merda catalana. E era como, e por que catalana? Que eran os catalanes? E non había independentismo, bueno, había non tanto nin nada desto, era unha expresión apolítica de todo. Sí. Dicía así, merda catalana. Pero que eu desacórdome. Eu dicía, pero que dicir, o taco dilo igual que é merda. Merda. Dices merda, que dices merda catalana. Parece máis suave. Por iso me gustaría a min que alguén, se hai algún... Nós dicímolo de nenos tamén, non sei por qué. Estaría de moda nos 90, non sei. Ti crees que meu pai estaba de moda nos 90? Estaba de moda, tío. Estaba de moda a frase, joder. Pois se vosso pai dicía merda catalana e sabedes de onde ven, por favor, gracias a Dios. Vale. A ver. Outra historia. Bueno, a ver... Eu tiño as miñas favoritas. Sí. No verán do 96, con 16 anos, como meus pais se separaran, uns meses antes fomos no coche os dous sós ata Tarragona, facendo noite en Zaragoza, para amosarme a noite, mañá da mucho texto. Mucho texto e moi mal formateado. Porque... Total, que levou na para a aventura. O seu pai subeuse con ela a todo. E cando iban a cerrar, como a xente estaba cenando,
atopou un atallo e subímonos 10 veces seguidas ao Dragon Khan sin facer cola. Fixemos algunha travesura máis nesa viaxe, pero quedará para outra ocasión. Fixemos cousas graciosas, pero xa vos las contarei. Subiron 10 veces no Dragon Khan. 10 veces, coláronse e subiron 10 veces no Dragon Khan. Dios mío, eu vou no autobús no arriba, xa me mareo. Ti os bichos no autobús en tu vida. Sí, sí que os vin. Xa me mareo no autobús, me cago en tal. Como será ir 10 veces no Dragon Khan, madre Ti mía. no Dragon Khan o único que che gusta é o Khan. Bueno, hai algún dragón que tamén me gusta. Eu cando vexo series tipo Juego de Tronos, digo, Dios, ojalá gane o dragón. Hija, non? Non, a mí gustame que o dragón chapó de todo. Pois é que era que a veces cando quitan a camiseta e vexo un dragón, digo, ai, que rico. Un tatuaje dun dragón. A ver. Si, pero que boa a historia, ese pai colando a filla e enseñándolle ti, si te podes colar dalle. Nada de seguir as filas e as reglas e a educación. A ver, pero, no, porque non molestaban a ninguén, porque estaba cerrando. Non é que se lle estuveran colando a nadie. Estaban roubándolle ao parque de atraccións. Estánlle roubando a un ser superior, claro. Que pajaras, non está roubando nada. No, pero se estás engañando a alguén, estás engañando ao parque de atraccións, e iso é un ente superior. E a Zapatero. Zapatero tamén deixou de gobernar pola xente que subía ao Dragon Khan e facer escola. É verdade. Mira, esta historia, cuidado, mira como empeza. Bueno, vou contar a historia con o meu pai. Todo aburrido. Eu podo deixar aquí xa. Eu por mí bloqueo. Que somos aquí tus putitas para cando non ten nada que facer. Pois sí, claro. Resulta que meu pai, despois de aforrar moito, mercou o coche dos seus soños. A semana de compralo fomos e cambiar as rodas ao taller de meu tío. Ao terminar, mandoulle recoller a mangueira de aire da pistola e non se me dou a idea de facer como un vaquero e mandei un lostrejazo á porta do coche a ralleira inteira. Aos 5 minutos seguintes estiven a escapar polo taller. Está ben, coller a mangueira e darlle vaquero. Eu os intentei. Ti, de pequeno, non intentabas moitas veces facer cousas que vías nas películas? Hombre! Hostia. Eu co cordel da bata era Indiana, o látigo de Indiana Jones. E botaba aí, botaba horas. Nós tínhamos unha piscina pequena destas na horta, bueno, de poner e quitar. Estas que montes e desmontes. Sí, o que se chama quita e pon, se chama de poner e quitar. Porque primeiro la pones e despois la quitas. Efectivamente. Bueno, unha piscina desmontable, que lle chaman os ingenieros. Unha piscina, verdade? Bueno, total, que despois, claro, a piscina destas pequenas, o que é o que faz cando eres pequeno? Enchela de agua. Pero primeiro enchela de hinchables, sabes? E tes os seus manjeitos, os seus tal, entonces eu facía como se fora o Grand Prix, sabes? Para intentar pasar por riba de todo, e nunca pasaba do primeiro. Claro, porque non teñen aire suficiente para pasar a unha persona como tú. Bueno, e era unha rapaza pequena, joder. Tiría xa 16 ou 17 anos. Pobre padre, compra o coche dos seus sueños. Bueno, polo menos este arreglou o coche e rompeu-no, non como outro que arreglou unha e se rompeu. Para sempre. Este pudo arreglar a parte depois. Sabes por que lle pasou todo isto? No. Por ir cambiar as rodas de seu tío. Se fora a outro sitio, que non fora familia, o rapaz non tiña que recoller a manguera e tal. Ao final hai que pagar e non ter confianza. Ese é un consejo para a vida. É verdade. Outra historia, a ver. Pois a miña irmá maior con 10 ou 12 anos dixolle ao meu pai: tes que deixar de fumar que provoca impotencia. E meu pai díxolle: pois entón teño que fumar máis, que paso todo o día pensando en montar a cabalo a tua nai. Con 10, 12 anos, Nesa casa, cuidado, Iban con todo. Como sería Telejaito se con 12 anos seu pai lle deixar cousas así? Decía máis miña nai. Hostia. Sí. Aparte, o detalle de decir iso, un detalle moi bo, que está dicindo unha nena de 10 anos eso, e ti está dicindo do cabalo de tua nai fumando un pitillo. Tengo que fumar máis que... E, por cierto, como chupa tua nai, cuidado. Outra historia. Meu pai foi renovar o DNI e chegou con unha foto de fai 30 anos. Meu pai foi renovar o DNI e chegou con unha foto de fai 30 anos. E claro, cando chegamos ali, dixeronlle que non valía. Bueno, puxo bastante
Púxose bastante folclórico co tipo, pero finalmente foi a un fotomatón que había cerca sacar unha reciente. Iba de moi mala hostia porque ele non vía cal era o problema. O caso é que fixo as fotos e cando salieron impresas resulta que era a súa cara de xenio, o sea, a súa cara cabrado, con uns osos amorosos. E mandounos a foto, sabes, este rollo que faz no fotomatón que sale a tua cara e despois uns dibujitos ao alrededor, pois os osos amorosos todo ao alrededor. A foto do DNI, isto está guai. Ai, que buena. Molaba que lle incluíran os osos amorosos na foto do DNI. Joder, sí, tío, imagínate. Hostia, estáse complicando o asunto, Para mí é moi fácil. É moi fácil para ti. Ti está clarísimo. Buah, a ver. Vale, eu non sei, a ver se despois eu, para mí, ahora mesmo está moi difícil, A ver, veña. Outra historia, vale? Xa quedan poucas, xa vamos ler poucas. Boas tardes. Resulta que un día meu pai estaba asomado á ventana e dixolle a miña nai: mira, por aí vai un musulmán. Joder. Aí me pasa nada. Igual tiñas que ler antes, E que ainda íamos impresos. Vale, dixolle a miña nai: mira, por aí vai un musulmán. Pero... É que esta mina é buenísimo. Miña nai foi mirar e non veo a ningunha persona e dixo: eu non vexo a nadie. Meu pai insistía: que si, aí vai andando todo chulo, tan tranquilo. Daquela, miña nai dixo: estás tonto, eu o que vixo é un gato. É o que meu pai respondeu: pois é, o gato musulmán, deses, non é así a raza. Miña nai escachou a risa e dixolle: és ben parvo, o gato é siamés. Siamés! De onde sacaste de musulmán? E di: pois a historia fixos tanta gracia que hasta fixemos unha breve canción chamada O gato musulmán. Inventan as mejores gasolineras. Ai, joder, o gato siamés, o gato musulmán. Aí vai un musulmán. Ai, está moi bueno. Vaya fenómeno. No, está moi bueno. O musulmán. O gato musulmán. É que ti queres fazer o chiste e non te crean. Xa, tío. E como vai dir, non, me que se vai equivocar, que lle vai chamar musulmán ao siamés. Sabes? Pois é un gato, Claro, joder. aí vai un xistillizo, bueno, siamés, xistillizo, pero musulmán. Algún día non ten ninguna letra, igual, Ai, por favor. Joder. A mí estás moi complicado de decisión. Ai, eu teño moi claro, pero ahora... Hostia, o gato musulmán. Eu teño un top 3. Vamos a dar un ganador. Vamos a dar un ganador e vamos a dar a camiseta. Isto é moi difícil, Isto a mí está me doendo como matar un fillo. Eu vou dicir o meu. Eu non teño claro, Ti vas dicir o teu. Eu hai unha das cousas que peor levo nesta vida, que é decidir. Sí, por eso te follas todo lo que se mueve. Aí está. Vale. Mi lema é hazte con todos. Entonces, para mí é moi difícil. Moi difícil. Vale. A de 3, cada un vai dicir Espera, unha. joder, a ver. E despois imos defendelas. Vale. Veña. E si, bueno, se coincidimos, xa é esa e listo. É que eu estou entre dúas moi fuerte, tío. Hai que ser, nesta vida hai que ser valientes. Boa. Vale. El que tenga miedo a morir que non nazca. Venga. Hostia. Vale, veña. 3, 2, 1... Zapatero! Mierda! Era outra na que estaba pensando. Teremos 2 camisetas. Pa o musulmán máis pa Zapatero? Eu creo que sí, Non, vou dar... Non elijades talla. Quer dir, mandamos a talla que temos. Mandamos a talla, porque teño... Que lle poñan ao gato. Que lle poñan ao gato. O sea, no, talla non poden elegir, a camiseta todo mal e... Pois venga. Veña, mandamos unha camiseta ao pai que di... Bueno, ao pai ou pa a filla. Mándalle unha camiseta a Zapatero. Quero dicir, a camiseta pode ser para o seu pai ou pode ser para o que mandou a historia. A min, o que fajan que a camiseta agora, me la sopla. Ou como se botan para trapos. Home, non. Se amades querer para trapos...
deixade para outro chicolita. Limpar tamén hai que limpar, se é para trapos, é para trapos. Bueno, pois facer o que queirades con ela. Unha camiseta vai para o pai que di que Zapatero non gobernou por culpa dos jerseis do Decathlon e o Sintrón, e o outro pai que lle chamou gato musulmán ao gato Siemens. É que é moi buena. É moi buena. Eu estaba entre esas dúas, por iso che dixen. É moi difícil, Chorei que risa as dúas, e non é fácil facerme chorar que risa. Pois eso. Eu trato. Camiseta para as dúas. Xa que máis das a man como... Como? Como un conselleiro, non é unha man de traballar. Ai, hombre, que tratas moitísimo, animal. Aquí, porque é firme. Dios. Como nada que non te vexo con o que iba ao Wolfranio, como o meu. Bueno, por mí xa estaría o programa esta semana que xa chegou ben, non? A mí non se me ocurren máis. Vale. Pero non é que non se me ocurran máis chistes, non se me ocurren máis palabras. Eu por mí acabamos aquí, prometemos mejorar, viñamos desentrenados e con pouco trabajo, para o próximo día... É que estuvamos parados, espera, só unha cousa, estuvamos parados 2 ou 3 semanas... Paradas estarías ti, me cago en Dios, eu non parei. Pero que hoxe viñamos con as manos en blanco, o único que tiñamos eran as anécdotas, o resto, así, non tiñamos nada preparado outra vez, lo siento. Prometemos que va a mejorar la cosa. Venga. Non prometas cousas que ao final non... ¿Qué? Non prometas cousas que non podemos asegurar. Nós imos intentarlo con todo o guardo del corazón, nós imos con toda a bondad, e o importante é que nos acompañemos. E que vos queremos moito. Hai que meter sentimental. Sale esa falsedade del cariño, te sale tan bien. Veña, vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. Chausillos. Ai, claro, ahora chocamos. Choca fuerte. Vamos.